Zacarías. Casteliños. Rejo do Cordilleiro. Orelluda. Niño do Lobo. Outeiro Mexía. Petón dos Butres. Laxás de Riba. Mao do Freixo. Campo dos Conejos. Otero Pedraio chamoulle ao Monte Pindo Olimpo Celta. En realidad é un lugar mágico. O demo viña aquí á casa da Xoana e xuntaba a todas as meigas da Bisbarra. E viñan das súas vasoiras goiando e xuntábanse no chan das lamas. Aquí facíanse os aquelarres. Esta é como a Zugarramurdi de galega. Reis, arzobispos e presbíteros, todos por poderes recibidos de Dios, excomulgamos aquí, a este castillo e a su jefe. Hai unha pedra onde se puñan os cestos para erguermos. Viñamos, estaba a veliña, miramos para arriba, estaba a veliña naquele outeiro pousado. Pero que é unha luz? É unha luz como se for unha vela. Eu penso que algo que había. Agora hai moita misa, hai moito todo, non hai tanto. Pero agora anda que houber a veliña tampouco habías, porque hai toda a luces, cada de luces, antes era todo oscuro. Deixa ir. Todo oscuro. Deixa ir, eu non quería ver nada deso. Según a Guardia Civil represora, había hasta 130 individuos no monte. Unha xente que sufriu a intemperie, que sufriu a fame e que sufriu a persecución. Foron persoas que simplemente non estaban de acordo con aquilo que lle estaban impoñendo naquele momento e que quixeron, non sei, non escapar da guerra, eu non o entendo así, senón escapar de algo no que non creían ou do que non estaban convencidos. Sí, pasar fame e frío. Non sei que sería mellor, se ir á guerra, se estar aí tamén, non sei. A gran maioría do povo estuvo cos fuxidos no monte e estuvo apoiando. O seu silenzo, a pesar dos paus que lles deron, nunca dixeron onde estaban as covas e levándois comida arriba, senón non poderían subsistir. Houve xente escapada, houve xente agochada e houve xente que axudaba, pero maiormente o que se conoce hoxe en día é se falas con xente, falache das malleiras que daba a Guardia Civil. Aqueles que querían que lle contase iban a mallar ao coberto de vinculeira e arcos. Eso contou a miña nai, que miña nai tamén foi, que tamén lle pegaron a Guardia Civil e todo eso, mas levaban os arcos, encerrábanos ali nunha corto de vinculeiro e ali látigo. Fora no mundo da hora, claro que gardábamos as historias. Pero antes non se podía falar. Agora que camiñamos máis menos libremente, si cadra non somos capaces de imaginarnos a represión e a presión a que estaban sometidos. Teño aquelas lembranzas todas daqueles tempos, daqueles anos que estuve ali. Andei polo Pedregal paseando por todos os corrouchos, prácticamente por todos os sitios. E aquelas historias de ir cas cravas, cas ovellas, cas vacas hasta Cova Escura. A min chamou moita atención de pequeno xa, cando iba cas vacas e vía un monte moi alto, cara ao poñente, un monte con uns pedruscos grandes, e chamou a atención de que aquele é o Monte do Pindo. E despois ali teño que ir algunha vez. E sí, que fun varias veces. Agora podo dicir que o Monte do Pindo o conozco casi como a miña casa.